Para preparar o exame de Física da PAU 2026, imos comezar resolvendo unha cuestión teórica dun exame de xullo de 2023. A cuestión di, se o peso dunha masa M na superficie dun planeta esférico de radio R vale 80 newtons, o peso desa mesma masa M na superficie dun novo planeta esférico de radio 2R será A, 20 newtons, B, 40 newtons ou C, 160 newtons. Como dato danos que a densidade dos dous planetas é a mesma. Ben, como que nos piden é comparar os pesos, comezamos por escribir a fórmula matemática do peso, que, como sabedes, é M por G, onde M é a masa do corpo en cuestión que descoñecemos e G é a gravidade na superficie do planeta. Esta G calcúlase multiplicando a constante de gravitación universal pola masa do planeta e polo radio do planeta ao cuadrado. Os datos que temos é que o radio do planeta 2 é o doble do planeta 1 e que a densidade do planeta 2 é a mesma que a densidade do planeta 1. Imos empezar empregando precisamente esta expresión de igualdade de densidades. A densidade é igual a masa partido por volume. Como no enunciado nos di que o planeta é esférico, o volumen dunha esfera calcúlase coa expresión 4/3 de pi por R cubo, onde R é o radio do planeta e M será a masa do planeta. Como temos que D1 é igual a D2, sustituímos os datos de cada un dos planetas e temos que M2 é igual a 4/3 de pi por R2 ao cubo e isto é igual a M1 partido por 4/3 de pi por R1 ao cubo. Este 4/3 podémoslo tachar con este pi con este pi, e, por outra banda, lembrade que tiñamos que o radio do segundo planeta era doble do primeiro. Entón temos que M2 é igual a 2 por R1 ao cubo, M1 igual a R1 ao cubo. Moi importante ter en conta este paréntese porque este 2 elevarase tamén ao cubo. Así que agora o que temos é que M2 entre 8, que ven de este 2 elevado ao cubo, por R1 ao cubo é igual a M1 partido por R1 ao cubo. Agora xa temos R1 neste lado, R1 noutro, e podémoslo tachar, co cual chegamos a que a masa do segundo planeta é 8 veces a masa do primeiro planeta. Tiñamos antes esta expresión da gravidade en calquera planeta, de xeito que no planeta 1 temos que é G por M1 entre R1 ao cuadrado e no segundo planeta G por M2 entre R2 ao cuadrado. Pero sabemos que este M2, según calculamos antes, é 8 por M1 e tamén sabemos que este radio 2 é o doble do radio do primeiro planeta. Se desfacemos aquí este paréntese, chegamos a 8M1 entre 4R1 cuadrado e aquí reagrupamos e facemos contas, é dicir, este 8 dividímoslo entre 4, quédanos G por M1 entre R1 ao cuadrado. Comparando agora esta expresión, vou escribir aquí, esta expresión da aceleración da gravidade no segundo planeta coa expresión da gravidade no primeiro planeta, vemos que a gravidade no segundo planeta é o doble da gravidade no primeiro planeta. E, polo tanto, recuperando a fórmula de peso que tiñamos antes, se o peso do segundo planeta é M por G2 e o peso no primeiro planeta é M por G1, como G2 é igual a 2G1, chegamos a que o peso no segundo planeta é o doble do peso no primeiro planeta. Como no primeiro planeta o enunciado dicía que valía 80 newtons, de aquí tiramos que o peso do segundo planeta é 2 por 80 e o resultado final será 160 newtons. Estade atento porque nos seguintes vídeos seguiremos resolvendo cuestións e problemas para que preparedes ben a PAU de Física 2026.